Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 4. Hoxe a cousa empeza a complicarse un pouco máis, porque por imos falar de algúns casos onde as dúas pronuncias son correctas, a aberta e a pechada. Pero imos empezar por outra regra fácil. Todas as palabras terminadas en onto, onta son con o pechado. Remonta, pronta, conta, conto, pronto, reconto e tamén o son a inmensa maioría das terminadas en onte. Ponte, fonte, monte, rinoceronte, horizonte. Só hai unha excepción: onte e antonte e trasantonte, que é antes de antonte. Ata aquí o fácil. Imos co complicado. Vexamos as palabras terminadas en ente. Hai unha que sempre é con e aberto, quente, e tamén as que acaban en iente: consciente, obediente, paciente, suficiente. Que como fora ente, non... Logo están os adverbios terminados en mente, que son con e pechado. Normalmente, habitualmente, felizmente. É unha cousa curiosa. Cando se une un adxetivo con vogal aberta co sufixo mente, as dúas conservan a súa pronuncia. Consciente máis mente, conscientemente. No resto dos casos hai dúas pronuncias válidas: dente, dente, xente, xente, presidente, presidente, influente, influente. Ou sexa, todas as palabras que teñas na mente ou na mente. Na zona occidental tenden a facelo pechado e maioritariamente aberto no resto, que é o meu caso. No próximo capítulo afondaremos máis niso. Dígocho eu.